temos lo que axuda, con Cholo e Nela que tamén están aquí. Podemos empezar, o arco da vella está a piques de sair, xa non pode tardar. Estade atentos ao que as pedras van dicir, podelas escoitar. Mira ben, si es quen de escoitar a fala das pedras. Mira ben, si es quen de escoitar a fala das pedras. O castrexiño branca a casa quere ir, temos lo que axuda, con Cholo e Nela que tamén están aquí. Podemos empezar, o arco da vella está a piques de sair, xa non pode tardar. Estade atentos ao que as pedras van dicir, podelas escoitar. Mira ben, si es quen de escoitar a fala das pedras. Mira ben, si es quen de escoitar a fala das pedras. Mira ben, si es quen de escoitar a fala das pedras. Mira ben, si es quen de escoitar a fala das pedras. Mira ben, si es quen de escoitar a fala das pedras. Mira ben, si es quen de escoitar a fala das pedras. Mira ben, si es quen de escoitar a fala das pedras. Mira ben, si es quen de escoitar a fala das pedras. Mira ben, si es quen de escoitar a fala das pedras. Mira ben, si es quen de escoitar a fala das pedras. Hola nenos, nenas. Hola. Hola papás, mamás, mestres, mestras. Hola a todos. Sabedes quen son eu? Eu son a adiviña Mariña, que sempre adiviña todo, todo, todo. Vin na miña bola máxica que uns rapaces que son amigos de Cholo e de Nela van facer unha viaxe máxica, máxica, máxica polo pobo de Laza. E que se siguen o sol, a lúa e a estrela, van a coñecer personaxes maravillosos, recantos con encantos e un montón de sorpresas. E seredes vos, eses nenos? Sí. Mira. Hola, amiguiños. Hola. Hola, amiguiños. Sabedes quen son eu? No, Pero que estaba tocando? una flauta. Unha flauta. Por eso son o elfo flautín, que vivo aquí en Laza, moi cerquiña de Verín. Vos, de donde sodes? De Verín. ¡De cantos sitios! Mirade, gustan vos sitios máxicos? Sí! Seguro que vos gustan moito? Sí! Pois imos a pasar por un pasadizo máxico que vamos a ver moitas cousas. Queredes vir conmigo? Sí! Pois vamos! Adiós. Adiós.
Sí, e estas son as miñas ferramentas, o xunque e o martelo. E con elas ando a facer un balcón pa miña muller. A madre desta peciña que me deu a miña mariña. Mirades, xa temos a adiviña. Vamos a ler. Veres o que pon. Se te queres divertir, alázate a escribir. Bueno, hasta logo, señor Ferreiro. Descanse buscar un pouco, que xa ten o traballiño moi ben feito. Adiós. Aló, chao. Que están a traballar con fío e con madeira. Quen será? Quen será? Adeus, pequerrechiños, que me vou a descansar. E pódenos explicar o que andan a argallar? Unha chiquitita. Seguide o camiño e atoparedes un bo amigo, deixando a súa pegada na pedra con unha maza e un cincel. Adeus, amiguiños. Hola, amigo canteiro, que estás a facer? Aquí estou a traballar para esta obra a rematar. Con este cincel, mas esta maza e deixar bonita a prata. Faltame colocar esta pedra coa miña pegada e aquí a vou deixar. Deixámoste descansar e nos seguimos a camiñar. Que a diviña mariña díxonos que des esta peciña. Divertir, alázate e seguir. Mira ben si es que descoitar a fala das pedras. Mira ben si es que descoitar a fala das pedras. O castrexiño gran a casa quere ir, temolo que axuda, con chole nela que tamén está.
café, muy bien. Quedan un regalito, ven por aquí. Ya está en mi Thank